noite. Imos a comezar con este pleno ordinario. O primeiro punto da orde do día é a aprobación das actas das sesións anteriores, a extraordinaria do 10 do 8 de 2021, extraordinaria e urxente do 10 do 8 de 2021, a ordinaria do 25 do 8 de 2021 e a extraordinaria do 2 da 10 do 2021. Non sei se Eugenia queres comentar algo. Non, Mario? Votos a favor de aprobar as actas? Todos votos a favor. Hemos dado dous, pero non estiven, vale? Non sei se... Como? Belén non estivo o día 2 na extraordinaria. Ben, o seguinte punto, festivos locais, ano 2022. Ben, isto simplemente trasladar ao pleno e que o pleno corrobore a decisión que xa teño adoptada. Previamente lo tuviste que adoptar tú porque la Xunta nos mandou mal la documentación e se non se dotaban nada. Ben, bueno... un correo electrónico que non existe. Ben, dende a Xunta, todos os anos, o Pleno acorda cales van a ser os días festivos de cara ao ano 2022. Neste caso, no ano 2022, nos anos anteriores, bueno, sempre acordábamos en Pleno que días se ian a tomar como festivos. Este ano, bueno, se puxeron en contacto con Secretaría a propósito desta cuestión e pola urxencia decidín, bueno, pola urxencia que eles nos trasladaban e visto que se puxeran en contacto con nós a través dun correo que non existía, bueno, se lles trasladou que os días festivos de cara ao ano 2022 ian a ser os mesmos que estaban estipulados en este ano e nos anos anteriores, que era martes de Entroido, a festividade de Entroido, e o día posterior ás festas patronais, o luns seguinte, bueno, si coincidía o día seguinte a celebración das festas patronais no Concello de Muras. Non sei, Eugenia, si queres comentar algo ao respecto. Non dixas datas. Que non me lembro de que datas foron as que se enviaron. Non sei se... Sí. 1 de marzo, que es martes de carnaval, y 27 de julio, con N. Sí. Ben, o seguinte punto. Ben, hai que votar. Eugenia, algo máis queres decir a respecto disto? Non, Mario? Previamente había que haber votado la inclusión en el orden del día, porque non pasaron por las comisiones. Volvemos atrás, non hai... Ben, imos a volver atrás porque tiñamos que ter votado a inclusión deste punto na orde do día. Ben, votos a favor de incluir este punto na orde do día? Todos votos a favor. Bueno, damos por feito o debate que hubo e nada, e agora a votar votamos si, bueno, se toma por ben esta cuestión, que sexa martes de Entroido, 27 de xuño, os festivos locais no Concello de Muras. Votos a favor destos días, todos votos a favor. Ben, o seguinte punto é contrato referido ao expediente 380-2021, contrato de servizo de limpeza de edificios e dependencias municipais no Concello de Muras. A licitación do servizo de limpeza. Este expediente xa se trouxo a pleno, foi aprobado polo pleno, bueno, bueno, tal cual aparece nos distintos, no prego técnico e no prego administrativo que se subiu á plataforma de contratación, pero a respecto dunhas preguntas que se fixeron a
a través da plataforma bueno, dirixidas ao órgano de contratación, bueno, xurdiron certas dúdas e xurdiron dúdas respecto á cuestión da subrogación das traballadoras que nestes momentos están traballando para a empresa que leva a limpeza nas distintas dependencias municipais. Ben, e entonces, bueno, introduciuse esta aclaración que é obrigado que a empresa que leve o contrato que gañe esta licitación, pois ten que subrogar as traballadoras que se atopan neste momento traballando e desempeñando o seu traballo. Entón, bueno, esta cuestión tamén hai que ratificala. A inclusión, moi ben. Eugenio, non sei se queres comentar algo ao respecto. Mario? Ben, bueno, votos a favor de incluíla. Todos votos a favor. Ben, o seguinte punto da... Perdón? Unha cosa es incluirlo. Sí. Ah, moi ben. Sí. Vale, incluímos este punto na orde do día. Ben, nada, non. Gracias, Silvia. Incluímos este punto na orde do día. Bueno, o debate xa tivemos e imos a votar a inclusión desta cuestión no prego. Sí. Ben, votos a favor de incluíla? 7 votos a favor. Ben, o seguinte punto, punto número 4, moción de urxencia, plan antifraude. Ben, esta é unha cuestión que xurdiu de onte pa hoxe. Ainda onte tivemos unha reunión e isto non o tiñamos en riba da mesa. Bueno, a propósito dos fondos europeos, bueno, se nos traslada que para poder, se en algún momento o Concello de Muras decide presentarse a algunha convocatoria destos fondos europeos, precisa ter un plan antifraude. Ben, antes de nada, imos a votar a urxencia. Ben, imos a votar a urxencia de debatir esta moción. 7 votos a favor de debatir a urxencia. Ben, pois, como ia dicindo, de onte para hoxe, bueno, pois recibimos unha notificación na cal de onte para hoxe coincidía que hoxe tiñamos pleno e entendo que vou leválo a este pleno tamén aí a urxencia e o pouco tempo para debatir e falar desta cuestión. Ben, pois os fondos europeos, se queremos acceder en algún momento como Concello a participar deles e presentarnos algunha convocatoria, bueno, nos comentan, nos trasladan dende o Ministerio de Facenda, que é necesario ter polos organismos, sexa unha diputación, sexa un concello, un plan antifraude. Entón, bueno, elaborou esta mañán Silvia un plan antifraude que non sei se ao mellor que eres especialista nesta cuestión, especialista, secretario me refiro, mellor se nos falas un pouco desto, Silvia, pois te agradezco. Se trata de que apruebe el Ayuntamiento una declaración institucional indicando que efectivamente el Ayuntamiento de Muras va a luchar contra cualquier tipo de fraude que se produzca, tanto en contrataciones de obras, suministros, servicios, como en contratación de personal. Otro de los aspectos que está incluido es que cada vez que se reúna la mesa de contratación del Ayuntamiento o cada vez que se convoque unas pruebas selectivas para seleccionar personal, todos esos miembros deben firmar cada vez un documento donde declaran efectivamente que, pues, por ejemplo, en el ámbito de las contrataciones, que no tienen ningún tipo de amistad íntima o enemistad manifiesta o que son familiares de las empresas que se están presentando a las contrataciones. Básicamente es eso.
non sei se Eugenia, si queres comentar algo ao respecto. Ben, Mario. Ben, bueno, pois é unha declaración institucional, é dicir, sí que aparece un plan, pero realmente é unha declaración institucional por parte do Concello. É un todo, sí. É un todo. Ben, bueno, votos a favor de aprobar esta declaración institucional, este plan antifraude. 4 votos a favor. Ben, votos en contra, abstencións. 4 abstencións. 3. Sí, 3. O siguiente punto, moción de urxencia, mediante modificación orzamentaria para, a respecto dun proxecto que era a Ponte de Saamil, bueno, redactouse un proxecto, fíxose un suplemento de crédito, o proxecto estaba valorado en 39.083,41 euros. Bueno, por parte do Concello intentamos licitar esta obra e, bueno, non hubo ninguna empresa, todos coñecemos, non, que está habendo un problema tanto en suministros como en encarecemento de materias básicas, madeira, ferro. Bueno, ninguna empresa que se buscou e se rebuscou quiso executar esta obra, a rehabilitación en madeira da Ponte de Saamil, por esta cantidad de 39.083,41. Bueno, temos que debatir a urxencia, solicitouse un modificado deste proxecto e, bueno, nese modificado, agora o orzamento a precios actuais, se antes eran 39.000... Sí. Bueno, se antes eran 39.000, agora van a ser 58.000. Entón, bueno, imos a votar a urxencia de debatir esta moción. 3, 4, 7 votos a favor. Ben, pois basicamente é iso, é dicir, o orzamento que tiñamos eran 39.083,41 euros e agora o novo orzamento son 58.363,67 euros que, bueno, se pretende levar a cabo a través de un suplemento de crédito. A actuación é a mesma, rehabilitar a ponte, e onde hai o encarecemento no proxecto é no que é a pasarela na madeira. Bueno, antes eran 18.540 a madeira que levaba a ponte e agora son 31.930 euros a ponte, a madeira da ponte, perdón. E, bueno, este é o punto. Non sei, Eugenia, se queres comentar algo a respecto disto. Sí, só sería a tablilla ou as vigas tamén? Hai dúas vigas. A rehabilitación da ponte é unha rehabilitación completa, vale. Integral, como se fixo noutra ponte que tamén rehabilitou este equipo de goberno, que é a ponte de Coruxos, pois será unha rehabilitación nas cepas, nas cimentacións e na madeira que se use para rehabilitar a ponte. Algo máis, Eugenia? Non, Mario? Nada. Votos a favor bueno, de esta modificación. 4 votos, 7 votos a favor. Sí. Ben, o seguinte punto, dar conta das resolucións da alcaldía. Ben, este verán, bueno, fai mes e algo que non temos, bueno, 2 meses que non temos pleno ordinario. A mí me gustaría resaltar
que este verán fin de semana sí, fin de semana non, o Concello de Muras tivo actividades, iniciativas que dinamizaron a vida do Concello, algunhas delas moi concurridas, con gran asistencia de xente, algunhas das actuacións que se fixeron a través de cultura foron moi concurridas e moi aplaudidas. Tivemos unha edición, dúas xornadas do Rally da Mariña, que polo que nos traslada a xente quedou moi contenta, moi ilusionada. E, tuvemos unha etapa da Volta a Galicia que tamén consideramos que foi espectacular, tanto pola montaxe que se fai en torno a este tipo de probas, como por despois o propio discurrir da etapa e a aceptación que tivo por parte dos veciños e das veciñas. Creo que son, tanto o tema da cultura como o tema do deporte, vinculalo nun concello como Muras son moi transversais, chegan a moita xente, arrastran a moita xente, é dicir, arrastran a moita xente a que veñan aquí a disfrutar dun día, de 2 días ao Concello de Muras, e consideramos e considero que isto é moi positivo á hora de dinamizar o Concello. A nós, calquera iniciativa que temos, gústanos e así o demostran este tipo de actividades, que crucen o Concello, que os dous núcleos urbanos que temos, Viveiró e Muras, a etapa da Volta a Galicia pasou polos dous núcleos, cruzou o Concello. É unha pena que dende outras administracións tampouco non poñen recursos ao servicio de concellos pequenos, como é o Concello de Muras, porque, por exemplo, na Volta de Galicia, na etapa Galicia, a partir dunha hora, das 2 últimas horas da Volta, era retransmitida por televisión, pero é unha pena porque hai moitas zonas do Concello que non temos cobertura de internet, que non hai cobertura telefónica, e entonces, a xente que quixera seguir esa etapa por televisión non a puido seguir porque non, as cámaras e as motos que seguían a etapa non tiñan cobertura. E é unha pena, é dicir, se traen iniciativas deste tipo, no cal o Concello pon esforzos e pon gañas, pero, sí que hai outras administracións deberían fixarse nestas cousas que sí que nos trasladaron desde a propia organización e, facer un esforzo porque haxa partes do Concello, vexas a Balsa, vexas o Viveiró, que teñan cobertura de internet e de telefonía para que actuacións deste tipo podan chegar ao maior número de persoas e a xente que está vendo a televisión vexan o fermoso que está e que temos o Concello. Respecto ás obras do Fondo de Compensación, por certo, estamos moi contentos tamén polo que nos trasladaron. Este era o primeiro ano que abríamos a piscina, tivo moitísima aceptación, foi moita xente que viu este verán a ela e é algo que exemplos como esta piscina que nos contamos cun diseño que para min é espectacular, creo que poucas piscinas hai con este diseño, con ese espacio, con esas zonas verdes, creo que son o reflexo de cousas ben feitas. E cambiando xa de tema, estamos executando as obras do Fondo de Compensación Medioambiental. Hoxe ampliaron o plazo. Este ano deuse a característica, ou a circunstancia, non a característica, a circunstancia de que os plazos tamén volvían a ser moi axustados, porque a 31 de outubro tiñan que estar xustificadas as obras, e, xuntouse con que había dificultades no suministro, e así o estamos vendo, fai agora un anaco, 2 empresas presentaron uns escritos dicindo que tiñan dificultades en conseguir un suministro e que tardaban todavía días. Hoxe a Xunta
ampliou o plazo hasta o 22 de novembro e esperamos que as obras que se estaban executando, bueno, algunhas delas xa están casi rematadas, pero as que faltan por rematar, que se den rematado en prazo. Estáse executando a caldeira de pellets no colexio, as zonas asardinadas do Concello. Esta semana comentou o director de obra que ian a estar rematadas, a ampliación das liñas de traída de auga municipais no Piocorto, no Porto, no Viveiró, aquí en Chao de Currás facías unha captación. Tamén está prácticamente rematada esa obra. Creo que a empresa lle faltan 2 válvulas que non as había en stock e están pendiente de su suministro. Esa obra dou por feito que sí que axiña vamos a ter en marcha. Estás executando a depuradora do Viveiró, esa obra tan ansiada. Creo que hoxe estiven ali e xa vin que as augas non sei onde iban, ou mellor non estaban tirando as augas ao río, pero bueno, deu unha sensación incluso que as augas que se vertían hacia o río que ian máis limpas. Bueno, pois é unha obra que a marcha a bo ritmo e que nos próximos días vai a quedar rematada e, bueno, quedan pendentes. As luminarias na área da Veiga creo que xa están instaladas e, se non, mañán probablemente rematen, e os puntos de recarga de vehículos eléctricos, hoxe no Viveiró xa había un instalado e aquí creo que mañán fan a zanxa. Creo que a empresa solicitou ampliación de plazo, non sei o que dio o director de obra, pero, bueno, entendo que tamén vai a quedar rematado nos próximos días. E tiñamos pendente tamén o plan único das distintas obras do Fondo de Compensación, certo, gracias Silvia, tiñamos o cambio de lousado no Concello, que é unha obra que xa está rematada, e, bueno, creo que se non está certificada, pois xa está rematada, faltaría a súa certificación. E no plan único do ano 2021 quedarían cuestións puntuais. Tiñamos o tema dos pasos canadienses no camiño da costa na Restrebada e na da costa da Armada na Restrebada, que ian 2 pasos canadienses, están pendientes. O camiño en Penedos Longos está rematado. No Vilariño está rematado o camiño que vai ao Alto. O camiño do depósito da auga na Paleira, que era o camiño que daba continuidade ao camiño que viña de Vidille, está rematado. En Curralvello está rematado e faltarían do plan único tamén os riegos, pero, bueno, polo que estiven vendo, en lugares como Baxín, que era unha das actuacións que estaba incluída, xa se limpiaron as cunetas e estaba ali a maquinaria. Entendo que nos próximos días se fará ese riego. Quedan pendientes, nos riegos, Carracedo, en Inverness, 2 actuacións, e logo nos Carballas. Acompañou o tempo e con estas obras que fixemos neste plan único, fixemos actuacións dende o meu punto de vista que afectan a varias parroquias e que dan servicio, uns servicios necesarios para xente que non lo solicitara en anos anteriores. Bien, e isto sería, en principio, outras resolucións que se asinaron dende a alcaldía, están a disposición de quen queira acceder a elas. Tería que falar con Silvia, coa secretaria, pero, están ao acceso de quen queira acceder a elas, previa solicitude, claro.
Ben, o seguinte punto, xa pasamos a rogos e preguntas, sería a respecto da moción presentada polo Partido Popular contra a orde ministerial de inclusión do lobo no listado de especies en réxime de protección especial. Eugenia. Moción do Grupo Municipal Popular contra a orde ministerial de inclusión do lobo no listado de especies en réxime de protección especial. O Grupo Municipal Popular no Concello de Muras, de acordo co disposto no Regulamento de Organización, Funcionamento e Réxime Xurídico de Entidades Locais, desexa elevar ao Pleno a seguinte proposta de moción. Exposición de motivos. O día 21 de setembro saiu publicada no Boletín Oficial a orde ministerial pola que o lobo pasa a estar incluído no listado de especies en réxime de protección especial, o listado LESPRE. Esta inclusión ven a supoñer na práctica que a partir de agora o lobo deixe de ter a consideración de especie cinexética, polo que o seu control queda prohibido. A consecuencia non é outra que cando se produzcan danos, aínda que estean constatados, non se poderá autorizar ningún tipo de batida, espera ou actuación de control similar. Por outra banda, esta inclusión determina que o Plan de Xestión do Lobo de Galicia deixa de estar en vigor, así como as axudas de prevención e danos que estaban contempladas no mesmo. En todo caso, e tal como se sinala e establece a orde ministerial, para que os gandeiros poidan ter dereito a algún tipo de axudas, deberán contar cun plan de prevención axustado ás medidas establecidas polo propio Ministerio de Transición Ecolóxica. Medidas incluídas nun catálogo tanto para o bovino como para o caprino e ovino, que fan na práctica inviables a meirande maioría das explotacións galegas. Polo exposto, o Grupo Municipal Popular no Concello de Muras presenta a seguinte proposta de acordos. O Pleno do Concello de Muras insta a Xunta de Galicia a interpoñer os recursos correspondentes ante os tribunais aos efectos de que se anule a orde ministerial pola que se inclúe ao lobo no listado LESPRE. O Pleno do Concello de Muras insta ao Ministerio para a Transición Ecolóxica a que habilite axudas para subvencionar aos gandeiros a adopción das medidas de prevención establecidas no catálogo aprobado por este Ministerio. E o Pleno do Concello de Muras insta ao Ministerio de Agricultura para que habilite axudas para paliar os danos que causan os lobos. Bueno, como dixen ao principio, o día 21 publicouse no Boletín Oficial de que o lobo queda protegido tanto en Galicia como en Asturias, Cantabria e en Castela e León. Creemos, o Partido Popular de Muras é un concello, vivimos nun concello que temos moitísimos ataques e moitos danos, e creemos que o Ministerio debería facer como un estudio de zonas e dos número de ataques que hai e debería excluir desa prohibición de ter un control da poboación do lobo estas zonas, sobre todo o norte da provincia de Lugo, parte da Coruña, e depois nas outras comunidades pois tamén hai un montón de danos. Tanto a Xunta de Galicia como no resto dos gobernos das outras comunidades levaron todo isto aos tribunais, espero que saquen algunha boa nova para os gandeiros e espero que tamén os nosos compañeiros nos apoyen nesta moción. Nada máis. Mario. No, pero non é urxencia, Mario. Perfecto. Primeira cousa, disculpas polas pintas, pero é que veño aí da Galicia profunda. Veño da Galicia profunda e veño directo. Veño da bichería. E como tal, vamos falar de algo que nos afecta a maioría da xente que ou vivimos ou temos posibilidades de que as nosas familias vivan do gando en extensivo. Dentro disto, eu creo que estamos preparando nosotros aquí unha pequena modificación, porque a min isto pareceme rizar o rizo, xa o dixen outro día. A primeira cousa, rizar o rizo, porque fai uns días tivemos, gracias a Deus, a presencia da conselleira no noso concello, pola parte que a min me corresponde, ni me enterei. Hoxe fai uns días tuve a virtude de falar cun compañeiro que se chama
chamaremoslle Pajón, que é o alcalde do Concello veciño de Orol, porque a visita foi entre ambos concellos, ou esa zona, e tampouco tuvo constancia da mesma. Consideramos que isto non ten que ser unha acción política, pero polo que vemos, vendo o que fixo, pois que xuzga a xente. O que crexo ahora mesmo é que apoio ou posibilidades de estar nós representando, neste caso, as posibilidades ou os danos, creo que un becerro cando vai ao lobo e o ataca non sei se terá carné dun lado ou do outro, pero penso que seguimos sin darnos conta que este é un problema independente da política. Nosotros consideramos que o que quere facer o Ministerio de Transición Ecolóxica non é válido, é dicir, consideramos que sí, que é verdade, o que din, de que realmente non pode estar dentro das dentro do que as especies de especial protección, donde o seu control queda, do réximen de especial protección, donde queda prohibido o seu control, pero, aí facémonos unha pregunta ao alto, é moi grave. É dicir, si queda en desuso o plan de xestión de Galicia, que tiña, neste caso, competencias da Xunta de Galicia, o que fixo o Ministerio de Transición Ecolóxica é fai 2 meses. Entón, que estuvemos facendo os últimos 7 ou 8 anos? Non había problemas co lobo. Quen tiña a xestión? A Xunta de Galicia. Porque daquela non houve control, non se fixo nada. Daquela non nos estábamos nós pegando para que houbera un control, non lle estábamos dicindo que tiñamos que ter asignado zonas e saber cantos animais, cantas camadas había por zona, zonas potencialmente peligrosas como a esta. Eu penso que, non sei, o caso debe ser omiso porque realmente o problema seguimos con el, pero máis agravado. Pero agora o problema é que nun mes paco temos o problema de que ven un Ministerio de Transición Ecolóxica que estamos vendo que tamén afecta a grandes empresas, é dicir, evapúan o carbón aí nas pontes, agora xa se quere volver ao carbón. Consideramos que isto tampouco está ben, facer cousas por facer, polo menos dende aquí, dende o que representamos no Concello de Muras, pero eu deixo. Aquí tampouco non me vou levantar moito máis ao galo. Eu penso que é unha cousa moi simple. Ao final, estáse pedindo algo que realmente levamos 6 anos que as posibilidades de facela cun plan de xestión propio e agora que nos quitaron o xoguete, vamos a pegar o que ten o xoguete novo, a ver se este, que encima é máis grande e domina máis xoguete, a ver se temos posibilidades de xogar con el. Pois é máis complicado. É dicir, o Muras pode xogar normalmente co Vilalbés, pero se lle ven xogar o Real Madrid, que é máis grande a nivel nacional, costalle máis xogar. E sí, é lei de vida. Pois isto é o mesmo. Agora queremos empezar a matar, como digo eu, mosquitos a escopetazos. E pareceme unha verdadeira aberración, así de claro. Independiente deso, o problema está aí, está vixente, nosotros apoiaremos, penso que xa fomos abaixo. Se quere volver a conselleira, oxalá se nos avise convenientemente, listaremos, non para poñerlle problemas, sino para tamén intentar que tapar ou ver que pode aportarnos. O das axudas, eu sigo dicindo que para min é un mal de tontos, non polo aproveitamento dunhos poucos das axudas, que é o que hai, senón tamén porque realmente, se se acabaran as axudas, e houbera un plan de xestión eficiente, porque o problema non é que nos den axudas por un becerro que nos mata, o problema é que hai moitos animais na contorna que nos matan os animais. E iso non ocurre das axudas. Señores, iso ocurre un plan de xestión, e volvemos á mesma, que tiña a Xunta de Galicia, plan de xestión de Galicia. Pues, a ver onde está. Quero lle ver non sei, os bordes do libro, polo menos, porque non se cumpliron nin eso. Por eso, o noso voto neste caso non vai ser a favor, porque non consideramos viable. Consideraremos que se se pon algo no que se incluya, penso que xa o fixemos, a todos por igual, seña Xunta, Ministerio, Europa, somos os primeiros que votamos e vamos adiante, independientemente de colores políticos, somos moi claros, porque a min, eu, gracias, nunha das explotacións que teño de momento non temos ataques, pero na outra que hai, tuvemos ataques como o resto, e non teñen colores, e non hai máis. Gracias. Ben, gracias, Mario. Nós, o Bloque, parte deste equipo de goberno, estamos de acordo no fondo con algunhas cuestións, pero hai algunha cuestión que non é coherente. Primeiro, traelas a pleno. Eu creo que non é coherente ni lóxico que se traiga a pleno a proposta de apoiar a Xunta para ir aos tribunais contra
o Ministerio, basicamente porque xa se presentou ese recurso tal cual aparece recollido nos medios de comunicación. É dicir, eu entendo que o Pleno do Concello de Muras ten que estar afora de cuestións partidistas e de cuestións políticas. Nós estamos de acordo en, bueno, como dice Mario, é dicir, sí que hai unha cuestión de fondo, aquí hai explotacións gandeiras e hai problemas, entendemos que co lobo porque se, bueno, morren e mata poltros e mata becerros, entón a nosa proposta iría, bueno, no sentido de facer unha emenda transaccional, creo que se chama así, non, Silvia? Sí, na cal diga, bueno, que o Pleno do Concello de Muras insta ao Ministerio para a Transición Ecolóxica e a Xunta de Galicia a que se poñan de acordo e coordinen, en base ás competencias que ostentan, un plan de axudas para a adopción de medidas de prevención establecidas no catálogo aprobado polo Ministerio. E, por outro lado, un plan económico para incrementar os importes das indemnizacións por danos directos do lobo nas explotacións gandeiras. Si vos, Eugenia, bueno, aceptades esta corrección, bueno, nos votaremos a favor da moción, tendo en conta estas cuestións, bueno, esta emenda que estamos que estou realizando agora fora das cuestións partidistas e de partido. Entón, bueno, non sei se queres comentar algo a este respecto. Bueno, polo que vexo aquí, agora acabas de dicir que tú non estás aquí ou que non estás por política, pois entón non sei por que estamos. Defendes unhas siglas e deberías defender os gandeiros. Tú como fillo ou gandeiro tamén, creo que deberías apoiar un pouco, aunque sea outras siglas políticas. A visita da concelleira foi unha reunión informal entre gandeiros. Eu, como gandeira, creo que sabedes que recollín firmas para chegar unha protesta ao Ministerio, xa que aquí non facíamos nada, pois ocorreuseme a finales de agosto e en 15 días creo que non fixe nada mal con axuda de xente de Muras, de xente de Ourol, de xente de Xermade, de Vilalba, de Viveiro, de Xove e de moitos concellos. Movín ceo e terra para conseguir esas firmas que non foran poucas e creo que en 15 días non fixe mal, con a axuda de moitos veciños e amigos, e agradezco desde aquí. Non é por cousa política, pero a visita da concelleira foi por ese motivo, porque eu fixen esa recollida de firmas e quixo se poñer en contacto comigo, bueno, da casualidade, sí, vale, son portavoz dun partido político. Invitei eu a distintos gandeiros, un grupo reducido, que foi o que me exixiron, nada de locais, unha zona aberta, nunha zona onde houbera gado e unha zona onde houbera mastíns, para que se vira como están os mastíns. E fun para a gañedoira, para a finca que é de propiedade de meus pais. Salimos nas noticias, salimos nos xornais, e vale, non se invitou a naide do Concello, porque era unha visita informal de gandeiros. Non busquei veciños que teñan distintos sitios, gando no Viveiró, pola zona da Balsa, pero non puido vir naide, e por aquí por Muras, e despois tamén chamei a veciños de Ourol que tamén teñen ataques, veciños de Xilán. Entón, fixe unha pequena reunión con algún gandeiro desas zonas. Entón, non me veñades atacando, dicindo que a conselleira se olvidou. Era, xa xe digo, máis ben por motivo de que eu fun a cabeza de recoller as firmas. Por iso tamén iba ali, na Lei de Protección de Datos iba o meu nome, non iban siglas políticas, nin iba nada. O de que modificas a miña moción, non estou de acordo. Non estou de acordo. Eu voto a miña moción. Presenteina o 1 de outubro, fai un mes casi.
Entonces, desde aquela, pois, cambiaron as cousas. A Xunta de Galicia pon agora tamén que vai haber case 1 millón de euros para pagar os danos do lobo a partir de agora. Entonces, que queres que che vote a ti? No, lo siento mucho. Si tú vas por colores políticos, eu tamén vou diferenciar colores políticos. Eu estou a favor dos gandeiros, que naide quere acabar co lobo, que leven un control, que os capturen, que os leven para unha reserva, que os leven para zonas onde non hai lobo, que dicen que nas zonas do interior de España non hai lobo ningún. Pois que os leven, naide lles quita. Así digo claramente. Aquí non temos por que manter especies que protegen os animalistas. Nada máis. Más animalistas que os gandeiros non hai naide. Creo que cuidamos os nosos rebaños, sexan de vacas, ovellas, cabras ou os nosos propios cans, que na zona da Mariña están matando moitos cans. É un perigo, porque eu, donde vivo, en decembro vin un lobo ás 11 da mañá, a moi poucos metros teño unha nena pequena, e naide me quita a min de que me veña pola miña filla. Entonces, non me vexo normal que protexan máis un animal de 4 patas que os propios gandeiros que cuidamos a natureza e a zona rural. Ben, eu, primeiro, a conselleira ven a súa explotación, entendo que ven en calidade de conselleira. O lóxico, eu teño unha parcela, unha finca que é testa, estamos limitadas. Por un lado está vostede e por outro está unha finca dunha explotación da miña familia, da que eu teño parte, e que tamén temos animais e temos unha explotación gandeira que tamén nos afecta ao lobo, porque aquí dá a sensación de que o lobo só lle afecta a xente do Partido Popular. E por eso me gustaría que esta cuestión partidista a deixase aparte máis. Vostede estaba recollendo firmas dicindo, e iso mo dixo a min, porque falou comigo en persoa, non, eu quero facer isto fora do que é o Partido Popular como unha iniciativa miña. Eu, dende logo, e creo que tamén nas palabras que decía Mario, nós dende un primeiro momento, xa dende o ano 2015, puxemos en riba da mesa a cuestión dos danos causados pola fauna salvaxe, non só os lobos, tamén os xabaríns, e sempre se trataron de poñer en marcha iniciativas nun concello pequeno como é Muras, con tanta despoboación, de maneira conxunta. O anterior portavoz, neste caso, seu pai, que en paz descanse, tiñamos falado con él desta cuestión e sempre se puxeron en marcha iniciativas, e se aprobaban iniciativas, por consenso. O que eu entendo que non é de recibo é que se veña a facer un acto partidista, vir a mentirlle a xente, porque logo, claro, si vostede recolle as notas de prensa nas que se di la Xunta duplicará las ayudas para prevenir ataques de la fauna silvestre, pero vai a letra pequena e di, los presupuestos para el año 2022 reservan 2,1 millones de euros, que es la misma cuantía que este año. E é máis, si vai aos orzamentos da Xunta, si se molesta, e vai aos orzamentos da Xunta, verá que no ano 2021 había 2.153.524 euros para danos, indemnizacións por danos, e vai ao ano 2022 e sigue sendo a mesma cantidade. Entón, claro, está moi ben os titulares para vender, e ora o tema do lobo, pois ten certo recorrido porque é lo que está a la orden del día, e todos os problemas están causados polo lobo. Pois eu teño dúdas acerca desta cuestión, e teño vacas como ten vostede, non pense, e vacas autóctonas e eguas e o que de todos os tamaños, pois tamén, e aquí os membros deste equipo de goberno tamén temos vacas, e sabemos cal é a problemática do lobo, non é algo exclusivo do Partido Popular. Entón, a cuestión cal é? Se vostede quere seguir con esa moción, non se vai a aprobar. Si quere a nosa, facemos esta enmenda e aprobamos así, e se non, pois votamos. Ben, Mario, sí, a última palabra. A ver, por amor de Dios. Eu penso que a burocracia é complicada, é cada vez pior, pero o que non podemos polo menos permitir, ou eu vexo así, é que en calidade de conselleira, porque acabas de ler o que os artigos, ou polo menos a prensa se confundeu, vindo ca directora xeral e vindo co subdelegado
Xunta, na provincia, que para xuntalos aos tres xuntos, e me dicir unha frase que é mellor que na diga, porque son capaces de hasta impugnarme a min directamente. Temos que comer moitos. Estábamos falando de que foi unha reunión informal. Entón, a min dame vergonza como traballa a Xunta deste país. Porque, se para unha reunión informal me veñen os tres altos cargos máis importantes da provincia, e nós, chamando polos problemas reales de Muras, chamando polo Lobo, leva Pajón 3 meses, leva María Loureiro 2 meses, e temos que esperar outros 3 para que nos veña a visitar, e pola recollida de firmas, que, por certo, non fixo moi mal, pero eu son o primeiro que a mí naide me pide unha firma. Eu non digo que non iba a firmar iso. Entón, isto non é partidista. Eu podo firmalo igual que os máis, porque eu son Mario Rouco. Aquí represento un cargo, pero sigo sendo Mario Rouco do Castro, aí arriba, que naceu ali. E firmo como Mario Rouco. Pero que me estiña ahora mismo intentando facer creer que unha reunión informal e elegimos gandeiros así al dedo, porque entonces daquela que máis dereito teñen aqueles gandeiros que viñeron, que non eu, que tamén son gandeiro, que me chamara. Eu penso que calquera de nosotros podría haber ido. Reunión informal. E na reunión informal tamén participaba o portavoz do Partido Popular do Concello veciño de Orol. Pero o alcalde, que volvemos ao mesmo que Pajón, tampouco foi avisado. Que raro. É que iso, é como digo eu, está ben o pastel, pero eu non mo creo. Sintindo na alma debo ser un pouquiño así máis cabezón, e non mo creo. Entón, a min que me digan que vea unha representación como a conselleira, e aí remito-me ao principio da burocracia, está moi mal. O máximo exponente daqui, guste ou non nos guste, é o alcalde. É o primeiro que ten que avisar a conselleira, se ven en calidad de conselleira, cando se mete no Concello de Muras, é o alcalde do municipio. Se quere despois por detrás avisar a portavoz do seu mesmo partido, avisai. E despois o alcalde, se me quere dirigir a min o aviso, porque eu aquí son un concelleiro anexo nun grupo de goberno faigo, pero por desgracia esa burocracia non me tin eu, meteu no seu propio partido. Entón, por favor, non digamos burradas. Hostia, é que igual supoño que o cremos e todo, que somos felices, nos chupamos o dedo. O problema é que o lobo sigue matando, e seguimos dicindo axuda, seguimos dicindo non sei que máis, e o lobo mata. E polo que sei eu, porque tamén falei cos gandeiros que foron ali, porque eu cando vin a foto dixen eu, pois o primeiro que vou fazer é falar de frente. Falei con eses gandeiros. Primeiro que lle dixeron é, axudas non nos fai falta, o que nos fai falta é un plan de xestión, porque o que pasa é que nos acaba co gado, e iso as axudas non nos soluciona. Eu quero criar os meus becerros para que o día de mañá me dean uns cartos por eles, porque é a miña vida, é o que me gusta facer. Non que me dean 20.000 pesetas, ou se nos queremos meter aos 600 euros, por uns trapos que me quedan ali esfarrapaos, despois de que veñan 4 ou 5 animais ao monte. Se os dou atopado, que sei outra, é que me paguen o ano e medio, por certo. Entonces, por favor, é a miña opinión. Moi ben, pois para rematar, imos a votar, sí. Mira, pensado que queirades de reunión. A reunión foi de gandeiros. Eu chamei a quen quixen, puiden vos chamar a vos, sí, entón xa empezamos nos colores políticos, xa. Eu chamei a xente de distintas zonas, de distintas parroquias, uns puideron vir e outros non. E de outros concellos. E non sei o partido político de que son. Ni me importa. Sei que teñen gado, teñen bestas, teñen o que teñan. E chameinos, uns aceptaron, xa digo, e outros non. Non me veñas dicindo que só mata os do Partido Popular, os gandeiros do Partido Popular. Mata... Falar, por favor, era un falar. Máis ou menos que parecía que só mataban aos animais dos do Partido Popular. Acábalo de dicir, está grabado. Non é dogma de fe, non é dogma de fe. O lobo non ten... Vai polo becerro poltro que lle cadre, sexa o dono dun color político ou outro. E o que teño claro é a conselleira, pois preguntámoslle, tuvo protestas, resolveu unas dúbidas, e ali escoitou bon e malo. Non, creo que ali non falamos nada nin de votos, nin de política. Falamos de dudas que temos sobre esta xestión do lobo, sobre todo o que está facendo nos tribunais, de todo o que están plantexando, de todo ese rollo.
creo que non fixemos nada malo. Se non vos gustou, bueno, pois a min tampouco, como portavoz dun partido político, a min tampouco me chamades a moitas reunións, A meu pai antes sí, pero agora non sei por que a min olvidadesvos un pouco de min. Meu pai, acórdome que sí, vou a tal reunión que ven un conselleiro, vou a tal reunión ou vou a tal sitio entregar os diplomas aos obradoiros. A mí non me chama ni Dios. Así que, entón, tamén será por color político, como a sempre. Eu das firmas, Mario, eu non anduve en casa por casa, porque eu tamén tiña a miña vida. Eu xa non fixen por política, entón é que estaba pedindo os votos. Eu pedinlle a moitos conocidos e moitos veciños se me recollían firmas nas súas familias. Eu, xente da tua familia, pedinlle porque a encontrei por aquí. Non tuve tempo, eu non teño tempo material para andar por todos os sitios. E agradezco desde aquí a toda a xente que me axudou, sin ver nada, as siglas políticas. E ojalá conseguira moito máis, ojalá que se me ocurrira a idea moito antes, e chegaran ao Congreso dos Diputados, pois 3.000 e pico firmas, non 1.700. Que, por certo, decir que chegou, teño os papeles do rexistro no Congreso dos Diputados, unha caixa de firmas vai no Ministerio de Transición Ecolóxica e a copia das mesmas vai no Ministerio de Agricultura. E nada máis. Ben, antes de votar, a propósito tamén do que decía Mario, a conselleira xa dende o ano 2018, os alcaldes da contorna da Serra do Xistral, alcaldes de todas as cores políticas, en principio se acordara que o tema da cor de Abadín, Xermá de Muras, Andón, o Valadouro, tivemos varias reunións con ela, en concreto con Ángeles Vázquez, e trasladáronse unha serie de inquietudes e de cuestións que entendíamos que eran necesarias nese consenso. Básicamente, o que facía mención Mario do lucro cesante, é dicir, non é o valor do propio animal cando fallece, senón, o valor que tería o animal a finais de ano, o traballo que ti pos para a súa cría, a ceba, todo eso que se tivera en conta. Non volvimos a ter contestación por parte da conselleira. Agora parece ser que viron oportunidade e as culpas son todas de Madrid, pero o problema sigue sin resolverse. Entón, si o Partido Popular tampouco ve necesario que exista consenso, e máis nun concello pequeno como o Concello de Muras, para este tipo de iniciativas, pois aviados imos. Eu, de todos os xeitos, non acepta a emenda que propoñemos nós, imos a votar a moción que presenta o Partido Popular. Votos a favor de aprobar a moción que presenta o Partido Popular. Sí. Ben, 3 votos a favor, abstencións. Mario. 3. Sí, 3 abstencións, votos en contra, un voto en contra. Ben, o seguinte punto, rogos e preguntas. Non sei se Eugenia queres facer algún rogo. Por certo, a moción non se... Vamos, está aprobada a moción. Sí. Esta moción está aprobada. Sí, vamos a volver a sacar esto. Sí. Imos a repetir a votación. Sí, hai que volver a esta prova. No. Ben, imos a repetir a votación. Non quieres claro que votas. Imos a repetir a... Entonces, que vas a repetir? Ben, imos a repetir a votación. Sí. 3 abstencións e non. Bueno, se vai a repetir a votación. Bueno, non eres ti quen tome esa decisión. Votos a favor de aprobar a moción, 3 votos. Votos en contra de aprobar a moción, 3 votos. Cristina? Sí. Abstencións? Unha abstención. Ben, decide o voto de calidade do alcalde. Eso non conta, esta grabación que non se conta.
rogos e preguntas, Eugenia. Bueno, vendo que aquí ni se aclaran para as votacións, que eu alucino, levamos 6 anos gobernando ni se enteran os votos, vergonzoso, pero bueno, así vai o noso pueblo. Vergonzoso é que siga dicindo a conselleira por amistad. Non é amistad, Mario, que conste, Mario. Está fora del punto. non é amistad, perdona, non é amistad, ni nunca. Nada, eu consigo levantarme a gome sin problema ningún. Pero que realmente señades capaces de intentar mentir a toda a xente de Muras, iso é denigrante. Nada. Porque ahora mesmo Nada. estades falando os tres de algo que é tan... Mira... Mario. Estamos en rogos e preguntas. Sí. Rogos, Eugenia. Como doe as puñaladas? Eugenia. Sí, vale, xa sei. Ben, o da conselleira, vou dicir agora, só unhas frases e nada máis. A conselleira nunca me veu, non me conocía, veu falar con gandeiros, sexan do PP, do PSOE, do BNG ou de Podemos, da igual, gandeiros, e di o que queiras, e pensa o que queiras. Bueno, Eugenia, rogos e preguntas. Sí, xa está, pero estou contestando tamén a él. Bueno, no último pleno xa che preguntei da brigada de incendios. Sí. Porque non se puxo a andar, porque non empezou e todo eso, quero saber, e que os veciños o sepan. Despois moitos veciños pídenme que, porque o Concello aínda non empezou a organizar cursos e actividades, xa terían que estar andando ahora en outubro, ao mellorar a situación da pandemia, pois agora cumprindo medidas de seguridade, a ver, sí, vin cursos de recollida de setas e todo eso, pero digo, yoga, pilates, manualidades, xinaxa de mantemento e todo eso, pero creo que xa se debería ter posto en marcha no mes de outubro. Xa, bueno, hoxe estamos un pouco revoltos. O do rally da volta ciclista pareceme ben, foi unha iniciativa bonita para que a xente conozca e visite Muras, pero tamén teño que decir que os do Partido Popular queremos que por culpa do rally da volta ciclista non son culpables, pero creo que vos implicastedes moito nesa organización que deixaste desde lado o que nos preocupa aos veciños, que é a Feira do Poltro. Organizaste a tarde male arrastro, nin distedes un premio en metálico pola xente que levaba o gado, sí, houve xente, porque a xente estamos deseosa de salir da casa, deseosa de volver á normalidade, era nunha zona exterior e non había problema, encima acompañou o bon tempo. Pero creo que tedes unha data, ou moitas datas, que son moi sinaladas para Muras, Feira do Poltro, Feira de Artesanía, ou Romaxe, como lle queredes chamar, a Feira do Mel, e non tedes que esperar 7 días ou 15 días antes para organizala, xa tiñedes que ter un pouco previsto. O dos xardíns, o que se está poñendo agora plantas por aí, vale, vexo tamén ben, a ver canto duran despois das xeadas que están pasando, pero eu creo que teríades que ter un pouco de visión de futuro e ter un pouco limpias as beirarrúas e, polo menos, a estatua do peregrino limpala antes de poñer as plantas debaixo, porque a estatua, xa o dixen en outro, dá pena co verde que está, ten musgo, ten verduz, ten de todo, e agora poñedes uns rosales minis debaixo, e agora que vai a coa hidrolavadora a limpala, pois creo que pouco vai durar os rosales. Da obra da Escola da Balsa, que se falaron nos outros plenos, vemos que é necesaria a mellora, pero estivemos pensando, e parecenos un pouco desorbitado o presuposto que dixeste, de uns 47.000 euros. Entón, bueno, o Partido Popular vai pedir por escrito o acceso a ese presuposto ou a ese proxecto, e creemos que é unha obra moi sinxela para ese diñeiro, pero, bueno, agora tamén hai que dicir que encareceron as cousas, pero queremos ver todo. Gostaríanos saber tamén que proxectos tedes previstos para a xente que empezou agora fai pouco o obradoiro de emprego de carpintería, que é o que pensades mandares facer no Concello de Muras.
E, por último, creo que xa che protestei en persona, non protesto xa por min, xa protesto por máis xente, que cando se faigan melloras en camiños ou en pistas, que pidades, por favor, aos propietarios das fincas si admiten ou non as terras das cunetas e das obras. Porque aquí rompen cierres, tiran terras dentro das fincas e naide dice nada. E os perxudicados somos os de sempre. Creo que nada máis. Moitas gracias. Ben, respecto da Brigada de Incendios, pouco que decir. A pouca ou nula flexibilidade da Xunta impediu que este ano o Concello de Muras tivese unha Brigada de Incendios. Fixose unha selección para a Brigada de Incendios e, bueno, estaba a Brigada completa e a capataz da Brigada, a persoa seleccionada para ser capataz da Brigada, ao par de días, diuse de baixa. Entón, bueno, consultada a Xunta de Galicia a respecto de si se podía iniciar os traballos da Brigada sin capataz, nos dicen que non. Chegou un momento en que nos dixeron que sí, non por escrito, pero, bueno, nun par de días despois deberon cambiar de opinión e nos volveron a dicir que non. E é unha pena, porque quedou xente sin traballar no Concello de Muras porque a Xunta de Galicia non quixo, non sei se non quixo poñer o diñeiro ou ofrece e logo prefire gastar ese diñeiro noutros ámbitos. Bueno, ese é o motivo fundamental, principal e único, polo cal a Brigada de Incendios non se puxo en marcha. Bueno, vai a falar aquí algunhas cuestións Cristina no que respecta ás actividades e Belén respecto á Feira do Poltro. Respecto ao rally e a volta ciclista, bueno, son probas e son eventos, bueno, Mario tamén terá que decir algo a este respecto, claro, bueno, que nos viñeron dados, negociando con outras administracións ou negociando coa empresa, coas empresas que organizaban estas probas, bueno, conseguimos que viñeran a Muras, por exemplo, no rally, tivemos 2 días de rally da Mariña aquí, que me parece que nunca isto acontecera antes en Muras, sendo a saída inaugural desde aquí do propio Concello, e na Volta Ciclista a Galicia, unha volta con prestixio, con renome, e, bueno, conseguimos ser sede, saída e chegada dunha das etapas. Respecto ao proxecto do Fondo de Compensación Medioambiental, bueno, eu creo que os traballos que se fixeron nas obras de axardinamento, bueno, lle van a cambiar a cara ao Concello. Bueno, a min veciños e veciñas xa me están comentando que quedan moi bonitos os xardíns. Tamén me sorprende que Eugenio no seu momento, o Partido Popular, decía que non lle vía sentido e hoxe diga, bueno, que tampouco está tan mal. Pero, sin embargo, quero aproveitar esta cuestión. Estamos a 2 meses de que se convoque a subvención do Fondo de Compensación Medioambiental. Hai unha liña competitiva que vai a xestionar o equipo de goberno, pero tendemos a man ao Partido Popular. Hai unha liña non competitiva, no cal hai moitos millóns de euros, que, bueno, se vostedes presentan un proxecto de 150.000 euros, 200, se teñen un proxecto de 300.000 euros para o Concello de Muras, o Concello, este alcalde, este equipo de goberno, asumimos a redacción dese proxecto, eso sí, irá na liña non competitiva e veremos o que quere o Partido Popular invertir en Muras, é dicir, quen xestiona as subvencións do Fondo de Compensación Medioambiental é a Xunta de Galicia. E, bueno, eu creo que esta é unha oportunidade que se nos abre. A liña competitiva, de concurrencia competitiva, que sería a que se presentaría este proxecto, conta moito diñeiro. Repito, Eugenia, a portavoz do Partido Popular, se vostedes presentan un proxecto na liña de concurrencia competitiva,
este Concello o leva adiante. Eso sí, un proxecto de 150.000 euros para arriba que afecte e que beneficie o conxunto dos veciños. Para que vexa vostede que este equipo de goberno, o que a cor política, pois non lle dá importancia e se preocupa polos veciños e polas veciñas. Respecto á obra da Escola da Balsa, bueno, podrá nos parecer moito, podrá nos parecer pouco, o proxecto está á súa disposición. Eu creo que o lavado de cara que íamos a dar á escola, bueno, iba a cambiar a imaxe da mesma e, bueno, eu creo que non sei se é pouco ou é moito. O que sí sei é que é necesaria facer bueno, unha rehabilitación da Escola da Balsa. Respecto, por último, aos traballos que ten que facer o obradoiro de carpintería, bueno, temos en marcha, dende fai un par de días, ese obradoiro onde hai alumnas do Concello de Muras e dentro dos encargos que tiño, non quero esquecerme, estaban unhas mesas, son mesas, non se chaman, uns postos para a Feira do Mel do Montaña, que imos a ter, bueno, este ano a sexta edición, e, bueno, esos postos faránse no obradoiro de carpintería que se iniciou agora fai uns días. Ao mesmo tempo, tamén, na Casa do Médico está prevista que se faga unha mesa, chamolle mesa presidencial, bueno, para habilitar aquelo como se fose un salón de actos e, bueno, podrá recibir outros usos. Ao mesmo tempo tamén se ían a facer sillas de madeira, sillas plegables como as que temos, bueno, que xa estamos usando para distintos actos. E, bueno, e logo, ao longo da marcha do obradoiro, bueno, hai cuestións, por exemplo, os bancos que están na praza arriba do local da cooperativa, que xa foran arranxados por un obradoiro fai 2 anos, bueno, son uns bancos que se deterioran con moita facilidade, están arranxando neses bancos, bueno, hai traballo para os alumnos do obradoiro. E agora, a respecto dos cursos e actividades, bueno, este Concello, desde que estamos aquí, sempre puxo en marcha actividades de socioculturais, de socioanimación, sociodeportivas, e, bueno, Cristina explicará, está previsto que emprecen nos próximos días, bueno, explicará o que... Xa podo falar. O grosso desas actividades. Bueno, a ver. Nada, tú dixeches que non comezaran as actividades, estuveronse organizando, e agora, xustamente hoxe, anunciouse nas redes sociais, vamos, as actividades que vai haber, que vai ser zumba, pilates, baile tradicional, pandereta e manualidades. Por agora temos esas. E, bueno, vai haber unha semana e media, máis ou menos, para apuntarse, e empezarán o día 8. A semana do día 8 empezarán e hasta xuño, como sempre. Así que, a ver, noutros concellos aínda non empezaron as actividades, non empezan en novembro tamén, así que non pasa nada. Vai haber actividades e bueno, nada máis que dicir, só aclarar eso. Ben, e agora da Feira do Poltro, bueno, levábamos un ano tamén, o mesmo que acontecía cas actividades culturais de socioanimación, que non, debido á pandemia, este ano, bueno, o equipo de goberno decidimos que íbamos a retomar os distintos eventos que tiñamos ao longo do ano, e Belén, bueno, foi encargada a responsable de falar a ela. Estiven tomando agora unhas notiñas para que non se me olvidase nada, porque a organización da Feira do Poltro normalmente comeza, pois, unha vez que remata a romaxe artesá, por aí por o mes de xuño xa nos poñemos a elo. Este ano, pois tamén na altura do mes de xuño, empecé un pouco a contactar coa xente e si se empezou un pouco a organizar porque dende o Concello, nun primeiro momento, si pensábamos en facer a feira. Este ano xa sí, de feito, creo que dentro do ano pasado se veu pensando e falando que este ano si iba a haber feira. Pero, conforme íbamos andando,
e preguntando, bueno, vendo a normativa e preguntando pois a empresa neste caso de prevención de riscos que un pouco nos asesora e nos fai os plans de prevención de emerxencias, pois pasaronnos neste caso un informe polo mes de xullo coa normativa naquele momento e co que se podía facer e co que non, ou como se teña que facer. Claro, entre as medidas de seguridade que había que ter en conta e tomar, unhas era sentido único, camiñar nun sentido único. Vamos por un lado, ida por un lado, volta polo outro. Eu, claro, facedevos unha idea, ou fagámonos todos unha idea do espacio que ocupa a Feira do Poltro e a complexidade que ten facer sentidos únicos na Feira do Poltro. Eso por un lado. En canto ao que é comidas e bebidas, a normativa naquele momento dicía que había que comer e beber sentados. E sin ter en conta xa os grupos de 6, creo que era naquele momento. Despois, para o que era actividades, como digo eu, estáticas, de ver en parado, pois calquer exhibición, demostración, ou incluso a carreira, que é o máis así chamativo e potente, tiña que ser sentados tamén, pero que para acabar de rematala, entre unha actividade, non supoño que non afectaría a carreira, non podo dicilo categóricamente porque non se chegou a levar a cabo, pero calquer outro tipo de actividades, pois se coincidían no mesmo espacio, cada vez que se ocupase unha cadeira, hai que desinfectar. Isto era o que nos decían naquele momento. Tamén, pois, por exemplo, no caso da carreira, a parte de sentar a xente, repito, como máximo en grupos de 6, en sillas ou, no seu caso, pois igual se podía buscar outra maneira, falábamos de alpacas, pois había que facer rexistro das persoas que iban para facelo ben. Había que facer rexistro das persoas que entraban ás actividades, porque se hai un brote, pois resulta que hai que avisar a toda esta xente, bueno, guardar este rexistro un mes. Claro, eu non sei se é acertado ou non, pero a mí non me parecía, creo que a nós, pero bueno, no meu caso a mí non me parecía sensato poñernos a organizar unha carreira. A todo isto, vou fazer así, comentar unha anécdota, que as sillas e as alpacas, o alugueiro de sillas e alpacas está polas nubes. Está caro como a todo tamén, aproveitando o momento. Entonces, eso, arriscar a organizar a carreira, a pagar as cadeiras, a pagar, bueno, todo, os valos, persoal para que faga o rexistro, para que despois, porque aí non hai carpa nin hai nada, se caiga unha tarde de auga e haxa que suspender todo, encima sentados, porque se é de pé, aínda máis menos a xente se vai ubicando un pouco, pero os sentados tiñan que estar sentados e guardando as distancias. Entonces, como dixen, a mí non me parecía sensato arriscar a cantidade de diñeiro que supoñen as actividades, coa súa organización, en este caso iba a ser máis, e, aparte desto, falando coa xente, pois a xente tampouco dicía, si queremos, pero se vai ser aquelo que non podes facer nada, pois mellor non. E chegou un punto, efectivamente, no que decidimos que non. Tempo andando, as medidas, bueno, seguían sendo as mesmas, pero máis menos as mesmas, pero dende a empresa de protección de riscos sí que nos permitiron así, ou nos falaban de que algunha flexibilización podía haber, eso sí, todo isto que dixen de comer sentados, de beber sentados, de sentarse para a carreira, seguía estando aí. E entonces, pois sí, era xa mediados de agosto, ou mellor algo, sí, sobre mediados de agosto, cando pois decidimos que algo había que facer e que polo menos a feira, o que é a feira, o gando, que había que mantelo. E foi a maneira, pois, de organizala, como ti ben dis, un pouco a presa e correndo, pois eso, mediados finais de agosto, cando se empezou. A todo isto, debo dicir que eu, bueno, para organizar a feira, ti tes que enviar como unha comunicación á Xunta. Hai que enviar unha comunicación á Xunta, e a Xunta, bueno, para que dé o visto bo, digamos, e che mande os veterinarios. Antes de mandar a comunicación, para non, por si acaso me decían que non taxando de definitivo, pois falei por teléfono coa Xunta. E verbalmente, a Xunta díxome, dende a Xunta, dixérame, home, non, como que non iredes facer a feira, pero non podemos, é que non vades cumplir coas medidas de seguridade. E digo, home, vámoslo intentar, polo menos, xa hai algunhas cousas que xa non vamos a facer precisamente para eso. Bueno, pero o que me indicaba máis ou menos a Xunta, e isto foi principios de setembro, era isto. De feito, podese consultar no registro de entrada que día saleu a solicitude.
E nada, despois esperei a que me dixeran que sí, a que me dixeran verbalmente, é certo, verbalmente, despois dixeranme sí, adiante, e claro, tampouco me teñen que dicir que non, o sea, non me teñen que dicir, non nos teñen que dicir que non, simplemente unha comunicación. E foi cando xa se publicou e se lle deu para adiante. E así foi. Dos premios que preguntabas, claro, se esperamos a que a Xunta nos diga ou nos confirme que non nos vai decir que non ni poñer impedimento, e como si foi, e isto foi na, supoño que segunda semana de setembro, non o sei, habería que miralo, para os premios hai que publicar as bases, enviálas ao BOP, e isto é polo menos 20 días, sempre cando todo vaya... que non podo, vamos, sempre cando que tu envíes a documentación ao BOP e o BOP che publica ao momento e non daban xa os días. Non daban, quero dicir, serían moi xustos. E este foi tamén un motivo por o que non se convocaron premios. E se lles deu un agasallo a persoas que participaron, que o agasallo está valorado en 50 e pico euros. Debo dicir que nos fixeron algo de precio. E non sei se hai alguna pregunta máis al respecto da feira. Se hai preguntas, pois creo que non me queda nada. Gracias, Belén. Gracias, Cristina. De todos os xeitos, a respecto dos premios, que eu creo que foi un acerto os premios, os gandeiros que se lles entregou nos verbalizaban que preferían o premio e non os 50 euros que se deron no seu momento. Bueno, unha amplia maioría deles. Os gandeiros sí que tiñan un pouco a visión de, así polo menos, non hai suspicacias de ningún tipo, vamos todos co mismo agasallo e punto se acabou. Eso foi algún comentario de algún dos gandeiros, sí. Ben, Mario, querías facer algunha... Sí, un pouquinho falar de todos, pero rápido, porque tampouco non me vou exceder. Falaba ao principio da Brigada de Incendios, penso que xa o tomamos varias veces este tema, consideramos que penso que o sabe por activa e por pasiva a Xunta de Galicia que non é viable de que un xefe de brigada teña que ter 2 cursos, ou, bueno, neste caso, un ciclo medio ou un ciclo superior dentro do sector forestal, máis nun concello pequeno ou no limítrofe como é Muras, porque realmente non atopamos xente que esteña con esa capacidade para poder vir 3 meses, porque é inviable, é máis polas condicións, porque normalmente xa traballan dentro das brigadas que están todo o ano, ou realmente son enxeneiros que baixan a facer o que é de xefe de brigada polas vacacións, mentres que non teñen os cursos fora de... o curso fora de aquí. Parécenos algo moi, e xa o trasladamos, porque nosotros, tendo unha brigada de 3 personas ou 4, ca maquinaria que temos, podríamos acceder a facer moitos traballos de desbroces, e foi o que se lle comunicou. Mais diso, volvemos a mesma, as competencias van a ter elas de final, porque se non nos pagan, nós non podemos pagarlles, nos traémolos, sin problema ningún, pero non se lles pode pagar. Organizar cursos e actividades, ainda falámoslo outro día, hai outra máis que engadir, que era o que falábamos de taller de memoria, que ainda hoxe estuve falando, como falou Cristina, para poder incluíla tamén dentro do que era das actividades. Eu hasta lle dou un voto de favor a Cristina, que por ela xa podíamos empezar a mediados de outubro, casi fixo, e a xente tamén nos baseábamos, pero bueno, fora de que os outros concellos nos teñan ao final o importante que o público obxectivo pideunas, estalles gustando que veñan. Con isto aproveito porque temos 2 cursos da Xunta de Galicia, dados, pedidos polo Concello de Muras á Xunta de Galicia, que nos concederon, de transición formativa, que eran cursos de capacitación tecnolóxica, lle chaman, é dicir, de aprender a utilizar as ferramentas tecnolóxicas para acceder ao que son expedientes, a facer o que son as tramitacións de baixas de gando polo do lobo, e se vos digo a verdade, hoxe chamou unha persoa, tuvemos que cerralos. Vamos a ver, moi ben, pois faigamos cursos. Está ben os cursos que facemos para cambiar o que é a monotonía da vida diaria, pero despois temos o problema de que non sabemos utilizar un móvil. Pero sabemos utilizar moi ben para as redes sociais. É para tonterías que non nos interesa. Pero que naide veu aquí a eses cursos. É gratuitos, é dados. E vou dicir o nome, porque é un cargo público, que é Carmen, a xefa da oficina agraria, que me comuniquei durante todas estas semanas, que fixo, daqui agradecerlle todo, porque fixo o posible para que se puderan facer e realizar en Muras, non trasladalos a Cabreiros. Ao final sí que vai haber en Cabreiros varios cursos, pero Muras non. Por qué? Por falta. Supoño que agora comentarános que a falta é de que o Concello de Muras non puxo todo de sí, de informar un pola un, levar un dos operarios casa por casa e explicarlles como vai o curso. Non. Si po que queremos vemos as redes,
nos engañades, vemos que nos faiga falta. Non fai falta darse moito estrés, non teñades medo. A min esa non me vale xa, despois de anos. E Rally e Volta Ciclista. Aquí a primeira cousa, agradecer a unha persoa que o Rally e a Volta Ciclista a Galicia esteña aquí, que é Efrén, o deputado de Deportes do BNG na Deputación de Lugo. Foi o máximo artífice de que tuéramos a posibilidade de ter tanto unha como a outra proba aquí no noso Concello. Independientemente, despois estuvo visible a Xunta de Galicia, a Deputación, pero nas súas competencias, pero o Rally é un plus, porque xa estamos vendo que temos afición dos rallies. Tuvemos agora 2 veciños que participaron con moito éxito no Rally San Froilán, que remataron nunha meritoria boa posición. Como dixo unha persoa do Concello, dixo, isto de tiras as conetas cando pasaban, fixe efecto, valeu para algo. Pois bueno, darlles a noraboa, e gustou. A parte, eles eran dentro da organización, e o rally foi bastante ben, dentro da meirande, bueno, do que nos comentou a xente despois unha vez visto. Houve bastante ambiente, que son os locales de hostalería tuveron bastante xente, comentaronos que estuveron bastante ocupados, moi ocupados, demasiado, e que agradecían eventos desa magnitude. A partir de aí a Volta Ciclista, máis do mesmo, é un evento diferente, pero, bueno, cunha magnitude distinta polo que montan, o que falaba antes Manolo. Non darlle moitas máis voltas. Aí sí que Efrén é un devoto tamén do ciclismo, entón tamén iso tamén tira bastante. Tamén tirou. Despois, o da Feira do Poltro, pouco que engadir ao que dixo Belén. Creo que a base é neso, é dicir, cando os que nos teñen que dar o apupo para adiante non teñen claro a situación ata 15 días antes, pois, bueno, aí botámoslle tripas corazón e fixémola. É máis, cando houve un evento na contorna, que foron unhas carreiras solo abaixo, e todo Dios viron a xente pegada ás vallas e todo felices, e dicían, que vosotros podíadlo facer igual. Vale, perfecto, eu sí. Pero eu non mando ninguén que teña máis de 18 anos. E nos de menos tampouco, porque non teño naida ao meu cargo, se non teria que mandar. Pola lei que é día 12 vixente. Feira do Mel. Comécolos que o 20 ou 21 de novembro teremos a Feira do Mel de Montaña, a sexta edición. Acabamos de cerrar ahora mesmo co pulpeiro, neste caso, podemos dicir nomes, Mario de Viveiro, que ven agora do que é Mondoñedo, da San Lucas, e acabamos de cerrar ahora pola tarde, mirar o sitio. A parte, este ano, os 2 locales de hostelería, tanto Vituco como Cándida, dixeron que, bueno, Casa Vituco como Casa Cándida, dixeron que estaban a disposición de abrir. E nada, basarase o sábado, teremos unhas charlas a nivel formativo por la mañán, sobre todo para os apicultores, de incorporación de axudas, de novas normativas co que é o cambio da PAC, do que é o período da PAC, cambia para o ano que ven, bastante importantes para a xente que se move neste mundillo. E outra charla dentro do que é o mundo veterinario para o que é sanidade. Aí añadir que xa se fixo a pielio experimental, onde tamén temos algún traballo tamén para o que son os traballadores de carpintería, que sí, que temos que fazer ali varias cousiñas que nos quedaron pendentes tamén. Xa o fomos revisar, penso que é unha instalación que vai ser un plus na contorna. Debe haber outras 2 na máis, pero é outra cousa que nos vai dar máis forza, sobre todo aos nosos apicultores, porque volvemos basarnos, se non hai apicultores, para que o faz? Pero a día de hoxe pasaron de 5 a casi 40 socios, neste caso coa Casa de Melca, que colaboramos dende fai anos. Aí, o que falábamos, vai haber esas charlas e despois pola tarde vai haber a cata. Aí no da cata, outra proposta que tuvemos este grupo de goberno, de fai tempo, é que temos un panel de catadores, e normalmente poñemos 3 e 4, vanse poñendo. Un deles, Eugenia, chegarache por carta, ou se non chamarate Manolo, era para ofrecerche que poidera ser unha das catadoras da Feira do Mel, e así, en primeira persona, vivirás o que é catar o mel, ou témolo, claro, pois eso xa xo anunciamos desde aquí, se non se volve nada atrás, para ter a posibilidade que tamén vexamos desde dentro ese mundillo. Eu tuve unha oportunidade de serlo, e Manolo tamén, unha vez no que é a Casa do Mel, co que é a Feira do Mel de Güente. Pareceu interesante, pero, bueno, empalagoso, porque son moitos meles. Pero, bueno, independente deso, tamén o que se quere facer aquel día, outras cousas que non queremos descubrir de momento, pero, bueno, ao final o que se quere facer é unha degustación. Volvemos a estar con Previnen buscando
que se cumpla o protocolo, facer unha pequena degustación de produtos como se facían, é unha pequena festiña, se o permiten, é ese como un dúo. E ese o sábado remataría, vai ser un sábado normal, o problema é que este año engadimos a mañán para non estar tan apertados. Iso todo pretendémoslo facer arriba na que é a escola, aproveitando que temos ali un edificio público con bastante boa saúde e que lle temos que dar aínda máis cancha. Despois o domingo é a feira. Temos pensado dende 10 a 6 da tarde facer a feira cunha carpa principal chea de postos, máis unha carpa anexa que estamos vinculando e vendo se podemos facer actividades como un show cooking. Volvemos a estar pendientes de Previnen para que nos digan se é posible por a aglomeración de xente que supón. E aparte, actividades para os nenos. É dicir, outra zona tamén desvinculada do resto, porque antes estaba todo na mesma carpa, entón creábanse moitas acumulacións. Desvinculada para que poida haber actividades para nenos, porque normalmente veñen as familias e o que máis gusta é ter os nenos tamén ocupados para poder estar eles charlando ou poder vendo os postos tranquilamente. E nada, en base a iso, claro, daránse como todos os anos os premios, farás a cata a través da Casa do Mel de Güente, e é pouco máis que engadir. Estamos aí facendo os últimos flecos. Mañán creo que salía o cartaz, tiña que salir o lunes, pero, bueno, con das actividades e todo eso, para non acumular cousas, propúxose hoxe pola tarde que salira mañán, e nada. Eso será un pouquiño un plan xenérico. Estános chamando, para decirvos, estános chamando postos de máis alá dos Ancares de Santiago para poder vir, pero, bueno, temos bastante claro que aquí o que hai que promocionar son os apicultores de aquí, en toda a medida que podamos, e que eles queiran, e a partir de aí estamos valorando traer algún apicultor da outra contorna do que é a Serra do Xistral para tamén dar a ver que o mel na contorna de toda a Serra do Xistral e de todo o que é o noso municipio ten os valores ou un potencial moi, moi grande. Xa non é moito o que dicir. E despois, vou rematar rápido, o da línea competitiva, de línea de concordencia competitiva, que se lle propón ao PP, pareceme moi correcto, penso que xa o temos falado de fai tempo, aí é onde se ten que remarcar esa visión de futuro que se nos pida a nós, a ver como vai esa visión de futuro. Os xardíns, sigo dicindo, as empresas que montan os xardíns, neste caso, a que está montando ahora mesmo o xardín, eu creo que unha vez que ven que as plantas de temporada, estamos falando que son todas plantas rastreiras, moi duras, aguantan bastante ben axeadas porque son plantas do centro de Lugo, de Guitriz, eso sei por formación profesional miña, pero, bueno, non ten que ver. Despois, o que é o mantemento é onde temos que ser un pouquiño áxiles, pero doulle un 10, estou bastante contento, foi outro día a dar un paseíño, e tamén me gustou moito. Gustoume, pareceume moi un cambio abismal de cara ao que é a visibilidade que dá aquela zona. Xa era de bonita de por sí, sin tocar o que é a fraga auténtica que temos aí na Veiga, damos unha visibilidade a todo o que é a Plaza do Peregrino, que realmente de outra maneira sí que era moi chá e non tiña nada. A obra da Escola da Balsa non tiña nada que dicir, sei o proxecto á vista de todos, despois o de carpintería o que falábamos, e despois para rematar o dos mellores dos camiños, que falaba das terras e todo eso, pois sí, eso habrá que mirar, de que se hai unha empresa que se lle dedica a botalos polos lados, así a lo loco. Eu penso que cando vamos nosotros, a mí nunca vi un cazazo botando para fora, porque unha vez pasou aí no Burgo, eu acórdome que descordearon a 3 paisanos por ali abaixo para coller a cazos, a caldeiros, a poder dicir os veciños que dixeron, tampouco é para iso. Claro, para iso non é, pero, concho, se o fan sin que nadie lles diga nada, nosotros chegamos e o vimos, dixemos, hostia, chamamos ao director de obra, que é o que ten as competencias, é o que realmente vai levar o tirón de orellas, que non é cousa do Concello, digue, como está tirando este home e non está acumulando as terras e por levándoas a un punto que esteña dado de alta para o que levar ese tipo de residuos. E nada, é pouco máis que engadir. Eu sigo dicindo, deixo encima da mesa o que é o da Feira do Mel, o de propuxémolo, temos aí outras 2 persoas que temos que chamalos e falar con eles, se non se volven atrás para a sexta cata de... Bueno, a sexta cata será a 7ª xa, que o ano pasado fixemos cata. E nada máis, un saúdo. Ben, gracias, Mario. Bueno, con isto... Sí, pero breve, O das plantas, sí, vale, votamos, non votamos a favor de facer ese proxecto porque nos parece un precio desorbitado. Gústannos, pode quedar bonito, pero é o que di Mario, a largo prazo ese é un mantemento moi grande. E non vale a telilla esa que ves aí, e son 2-3 anos, a telilla pasan as ervas igual,
e a ver quen é o que mantén todo iso. Porque tamén o dixo noutro pleno, xa vos costa ter, curioso, as zonas verdes, e se están curiosas é gracias a un operario ou operarios que traballan aí casi a diario, senón por vos non está así. Entón, o mantemento desas plantas é moi costoso, é todo o que está ao redor delas. Así que a ver como está en 2 aniños. E depois o do proxecto dos 150.000 euros, pois reunirémonos, pensaremos un proxecto, espero, dices que te comprometes a que ao mellor que o faz, espero que teñamos un proxecto bon, ou tamén será que xa non tedes ideas, entón recurrides a nós para que vos pensemos o vosso traballo. Pero nosotros pensaremos que sexa algo que beneficie a todos os murenses. Ben, agora imos a pechar este pleno. Bueno, eu creo que todas as iniciativas que lleva este equipo de goberno con Cristina agora e xa antes, no anterior mandato, foron nesa liña. Nós todas as iniciativas que tivemos entendíamos que eran para beneficiar o colectivo, o conxunto dos veciños, e, bueno, nesa liña está, lémbrolle, concurrencia competitiva. Pode vostede facer un proxecto, se considera que 300.000 se lle fan poucos, poña 400.000, é dicir. Sí, pero para arriba, desde para arriba, porque ao mellor considera que ese diñeiro se fai pouco respecto á iniciativa que quere levar adiante. Bueno, nós estamos aquí esperando ilusionados que vostede traiga un proxecto e, bueno, o que decíamos, se beneficio ao conxunto da veciñanza, pois a vamos a apoiar, o Concello asumirá os costes que se deriven da redacción do proxecto, dirección de obra, nós non vamos a poder opoñernos a partir do momento que está concedido, sería absurdo, non? Este equipo de goberno quere cantas máis inversións veñan para Muras e como decíamos, que revaloricen o Concello mellor que mellor. Respecto aos xardíns, e un pouco tamén para aclarar, bien, cando se redactou o proxecto, nos en calquera proxecto que se fai neste Concello, os proxectos os elaboran os técnicos e os prezos, en algunhas ocasións, están establecidos en determinada documentación que manexan os técnicos e van acordes a eso. Neste concreto dos xardíns, bueno, sí que se tivo en conta o tema do clima de Muras, o que comentaba antes Mario, son plantas adaptadas ao clima de Muras que, máis que flor, que sí que tamén van a botar, vai ser unha cuestión do colorido que lle van a dar ao Concello, do cambio de tonalidade das follas das distintas plantas e das distintas árbores. E, por último, bueno, esta semana... A semana pasada, perdón, a finais da semana, a Xunta de Galicia aprobou o levantamento do estado de emerxencia sanitario. Hasta este momento, algúns traballadores e traballadoras do Concello estaban facendo teletraballo. A partir dese momento, tomouse a decisión de retomar a situación anterior, previa a pandemia. Bueno, comentalo tamén para que os veciños e as veciñas estén ao tanto desta cuestión. E non habendo máis puntos a tratar, damos por rematado este pleno.